Boa tarde. Hoxe é 1 de abril do 2017. Ca chegada a primavera nacen as crías de ganso. Como fixen o ano pasado, vou ir lá a apañarlle os pitos para que estean guardados e máis seguros da miña man que da dos pais. Non sei se pode ver, pero alá ao lonxe, riba dun poste da luz, hai un niñato, un buteo. E fai un momento había 4 sobrevoando esta veiga. En poca reproducción tamén para as aves de rapiña, que non dudarán un momento en levarse un rico pito de ganso para xantar. Como sempre, xa están os machos de ganso facendo garda diante do cerrado. Para disuadilos, levo unha escoba. Esta erva cortadiña, estes gansos son maravillosos. Maravillas segando erva. Lembrar que neste caso o que teño son ganso doméstico da variedade Toulouse. É un ganso gris, tamén coñecido como oca, un ganso e unha oca é o mesmo. Este tipo de gansos non voa, é unha raza de ganso moi espallada por toda Europa. Estritamente herbívoros. Quietos. Actitude intimidante, ameazante destes dous machos. Alá ao fondo hai dúas femias chocando. Neste caso, os pitos están onde tiñen que estar na dereita. Agora voulle pasar o teléfono. Me va a venir las ocas. Boa tarde. Dos pequeños.